unha das primeiras lembranzas que teño eu sendo neno é a burra da miña avoa. A ver, entendedeme ben. Na miña casa, na casa dos meus pais vivía a nosa avoa, a miña avoa vivía ali, e a miña avoa tiña unha burra. Por eso, a burra da miña avoa. Eu a burra da miña avoa tiñalle moito cariño porque era moi boiña, era unha santiña, e teño xogado moito con ela, era case como unha mascota. E lembro eu de ser pequeno de ver a miña avoa montada na burra a ir buscar erva. Non, como montaban daquel tempo as mulleres que levaban longas saias, entón montaban coas dúas pernas por un lado da cabalgadura. Se fose cabalo ou fose burra, montaban coas dúas pernas por un lado e ian andando así, mirando para o frente. Cotoglum, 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 cotoglum. Eu vía marchar a miña avoa e pois vía regresar a miña avoa coa burra da man e a burra cargada de erva ata os topes, que non podía máis. Sí. Pois despois a miña avoa fixose maior e deixou os traballos e retirouse de traballar. E a burra, pois tamén se retirou de traballar. E quedamos con ela, coa burra e coa avoa, quedamos coas dúas. Quedamos con ela, coa burra, a pesar de que xa non facía ningún traballo, a pesar de que non nos daba ningún servicio, tiñamoslle moito cariño e quedouse con nós. Entón levábamos a burra coas ovellas a pastar ao campo. E eu ia coa miña avoa, a ver, as ovellas ian soas, porque xa sabían o camiño, ian andando as ovellas, e eu ia montado na burra, e sentíame como un vaqueiro, era como unha pequena aventura cada día para min, e a miña avoa levaba a burra da man para que non botase a correr a escapase comigo. E para min aquelo era un momento magnífico. Entón, por eso vos quero contar este conto, un conto tradicional galego que fala dun avó, dun neto e dun burro que van polo camiño, e do que pasa, vas atopando coa xente, a xente vai se metendo nos seus asuntos sin vir a conto, bueno, pois do que teñen que facer ao final, non? Pois ese conto que vos quero contar, eu cambiei-no, xa non é un avó, un neto e un burro, agora é unha avoa, un neto e unha burra. Vale, e ides meter que axudar, porque ten como dous versos que se repiten ao longo de toda a canción e quero que os cantedes conmigo. Vale, entón, tedes que estar moi atentos e atentas e escoitando. E os versos din así: a avoa, o neto e o burro van polo camiño. Así, nada máis, é así de doado. Está pa tontos, A avoa, o neto e o burro van polo camiño. Sí? Pero ben cantado, todo o mundo, nenas e nenos, veña, va, probamos. A avoa, o neto e o burro van polo camiño. Hai alguén que non está... A ver, ti non estás cantando, e ti tampouco. E as mamás e os papás, todo o mundo cantando. Quero escoitar aquí a todo o mundo, Veña, vai, último ensaio. A avoa, o neto e o burro van polo camiño. Moi ben, moito mellor. Mirade, cando sexa, eu avisareivos levantando así a cabeza. A avoa. E aí xa entrades, vale? Sí? Estamos logo todas e todos preparados? Sí? Pois imos entón co conto A avoa, o neto e o burro. Imos aló. Polo camiño, disfrutando o paseo, andando os tres xuntiños. De fronte ven un home que os mira indignado, sen ter vela non terro, mostrase alporizado. E di aquel home alporizado: o que hai que ver, cal dos tres máis burro é, podendo montar no burro, ter que ir andando a pé. A avoa e mailo neto miranse avergoñado. ¿Preparadas? ¿Preparados? ¿Sí? Aí vamos. A avoa, o neto e o burro van polo camiño. A avoa a pé, o neto montado e o burro caladiño. De fronte ven un home que os mira indignado, sen ter vela non terro, mostrase alporizado. O que hai que ver, cal dos tres máis burro é, a vella cansa polos anos ter que ir andando a pé. A avoa e mailo neto miranse avergoñado.
boa e o burro caladiño. De fronte ven un home que os mira indignado, sen ter vela nun terro, mostrase alporizado. O que hai que ver, cal dos tres máis burro é? O neno con tan poucos anos ter que ir andando a pé. A avó e mailo neto miranse avergoñado. Ui, case. A avó, o neto e o burro van polo camiño. A avó e o neto van montados enriba do burriño. Meu pobre. De fronte ven un home que os mira indignado, sen ter vela non terro, mostrase alcoholizado. O que hai que ver, cal dos tres máis burro é? Os dous tan frescos van montados e o pobre burro reventado. A avó e mailo neto miranse avergoñado. A avó, o neto e o burro van polo camiño. O burro vai montado enriba da vella e do meniño. O que debe de pesar un burro, mi madriña. Despois de dar uns pasos, a cousa non funciona, torpezando coas pedras, os tres se desmoronan. Perdón, que caeron da burra. Entón, quen se alporiza, quen se indigna, quen se enfada moitísimo foi a avoa. E dixo a avoa: o que hai que ver, cal dos tres máis burro é? Por facerlle caso a xente, aínda imos romper un pé. A avó e mailo neto miranse avergoñado. A avoa e o neto e o burro van polo camiño, disfrutando o paseo, andando os tres xuntiños. Lembrades, como cando ían ao comezo. Claro. E sabedes que foi o que aprenderon a avoa e o neto burro de todo isto? Pois aprenderon que facerlle caso a xente non sempre é o acertado, sen ter vela no enterro, mellor está calado.